vou ser breve, a verdade que a señora Pontón explicou moi ben a problemática das touradas. Nos desde a Alternativa Galega de Esquerda, dende logo imos apoiar esta iniciativa do Bloque Nacionalista Galego, compartimos o fondo e a finalidade, e pensamos que non debería caber outra cousa. É unha cuestión de lógica e de ética, como foi explicado aquí. Non se entende como unha legislación pode recoñecer que deban estar prohibidos os espectáculos con animais que lle provoquen danos e sufrimento, entendendo que isto está mal, e se exceptúe este feito para os touros. Que pasa cos touros? Os touros sinten e sofren igual que o resto dos animais que están acollidos nesta legislación. Os animais dos espectáculos taurinos son maltratados e torturados tamén antes de sair ás prazas. É habitual que se les fagan cortes nas patas, que se bañen con amoníaco ou con produtos ácidos para que o touro este inquieto polo picor, pola dor e se mova. O mesmo fin ten pincharlle os testículos con alfileres e agullas, botarlles sacos de area e manteros na oscuridade para que cando saian á praza estén pois despistados e deslumbrados pola luz. E antes de sair, pode que lle craven xa unha divisa, que unhas cintas, un galón, unhas cintas de cores que van enganchadas nun arpón e que se lle crava ao touro no lombo, pois semella que para adornar. Polo tanto, sae xa o animal dorido e maltratado á praza. A continuación, como ben explicou a señora Pontón, é picado polo picador, é dicir, comezan a cravarlle repetidas veces unha pica que unha lanza punzante que ten diversas aristas que secciona músculos, nervios, vasos, producindo unha importante dor e unha hemorraxia masiva tanto interna como externa. Esta hemorraxia produce que o animal este máis canso pola pérdida de sangue e, ademais, a excepción de varios músculos fai máis doado o traballo para o toureiro no asasinato do animal. A continuación, espetánselle as banderillas. Esas que semellan a adornar son arpóns que xiran ao entrar destrozando os músculos. A estas alturas, a dor e o sufrimento do animal debe ser xa insufrible. Despois, como ben se describiu ben a estocada, o toureiro trata de cravar a estocada, esta espada, entre as escápulas do animal para producirlle a morte. O obxectivo é o corazón e os grandes vasos. Pero como habitualmente non soe sair perfecto, soe clavarse pois, no fígado, no esófago ou nos pulmóns. Como animal non morre nun momento, o toureiro marea todo o touro co capote a dereita e a esquerda para producir que a espada se vaya cravando internamente nos órganos, esgazando a oxidad e destrozando o animal por dentro nun infinito acto de crueldade. Parecéndolle pouco, a continuación empregan o estoque distinto que serve para seccionar a médula espinal do animal, que tampouco sempre fan ben. Soe todavía enterarse cando lle seccionan orellas e rabo, porque viudo todavía está vivo ou moribundo. Como se pode ver pola descripción, é unha auténtica barbaridade que esta crueldade todavía este permitida e referendada por unha lei no noso país. Non hai motivo ningún que justifique este feito. Non se pode entender que se críen animais coa única fin de asasinalos tras unha tortura para goce e disfruto das persoas que van a ver este suposto espectáculo. Non existe iso no que sacudían as persoas que defenden este feito de que unha loita nobre entre animal e home. O animal, como se expliquei, é torturado xa previamente, antes de sair á praza e tamén durante as touradas, antes e despois do enfrontamento ao toureiro. Non é, polo tanto, unha loita de igual a igual. O animal, certamente, non pode escoller ou non estar ali presente. É ferido por varias persoas antes de que o afoutado, entre comiñas, toureiro, enfrontese a ele. Tampouco se pode justificar a posible desaparición da raza do touro de Lidia, unha das motivos que justifican habitualmente as persoas que defenden as touradas. Tal raza non existe. Simplemente, cos anos, a base de cruzar animais
e ir escollendo pues, de carácter máis agresivo, foi solucionando pues, dito carácter no animal, pero non existe como raza en sí. En todo caso, aqueles que defenden esta suposta raza ou estes animais non deberían ter problema ningún en criar os touros sen ter que matalos nin torturalos. Por outra banda, non existe tampouco cultura alguna en Galicia da tauromaquia. Non hai raigame nin goza de grande interese social. De feito, a maioría das persoas aborrecen esta práctica, non a comparten e non a comprende. De todos os xeitos, ainda que así for, ninguna costume popular pode justificar o maltrato dun ser vivo gratuitamente. E, dende logo, non se lle pode chamar arte a matanza dun animal. Ademais disto, e por se fora pouco, a promoción das touradas lévase subvencións públicas que ben poderían estar a ser empregadas noutras necesidades máis acuciantes da nosa sociedade no momento de crise socioeconómica actual e que nunca deberan estar aportadas para un proceso de tortura animal. Estímase que só o Concello de Coruña se veñan gastando preto de medio millón de euros nos últimos anos. En Alternativa Galega de Esquerda consideramos que é propio das sociedades avanzadas social e culturalmente o respeto aos animais, polo que a aprobación ou rexeitamento deste cambio, desta proposición de lei, da medida, nos dará unha medida en que posición cultural e social se atopa o noso Parlamento. Nos solicitamos, unha vez máis, esperamos ter éxito, que o Partido Popular aplique a liberdade de voto para non coartar as súas deputadas e deputados nun tema que é moi sensible que sabemos pois, que pode causar discrepancia interna. Nada máis, simplemente reiterar o noso apoio á iniciativa e lembrarles que unha sociedade avanzada é unha sociedade que non permite ningún tipo de tortura, nin as persoas, nin os animais. Moitas gracias.